Xa fixemos un 11 do barro, pero hoxe atrevémonos cunha cousa moito maior. Un 11 de randoms. Aleatorios, pois que non sepan inglés. Bueno, estábamos aquí facendo unha lista disfrutona, Divertida. mirando aí un pouco todo o que ven sendo as crónicas e Transfermarkt, e a verdad que acabamos un pouco non traumados, pero sí que acabamos bastante estupor, con moito estupor, a verdad. O primeiro de todo, notaredes que un, acabo de mover a cámara, dous, que xa non está o burro detrás. Ahora solo son 2 burros e non 3. Exactamente. Hoxe con camiseta de Pompei e camiseta do Cubilete dos Mallos. O touro do Cubilete é unha lenda que... Cousas que pasaron, Xa fai 10 anos que xoguei no Cubi, as rúas nunca esquecerán. 10 anos que xoguei no Cubi. Es un vello, Fuá. no culí. Bueno, despois deste mini tempo de anécdotas externas, Sí, porque fai falta. todo isto comezou porque co tema da fichaxe de Aubameyang, como máis eu dixemos, Yo. joder, que fichaje máis random. Cal é o anterior máis random? Bueno, E a resposta é cal non é. Porque o Depor vai a fichaje random por temporada. Temos un 11 cun banquillo, un banco suplentes, o sea... Este vídeo ia ser cronolóxico, Sí. ia ser para contido vertical, porque dixemos, va. Formato. E que dixen? Contido. Bueno, perdone você. Era un fajo contido, fajo cousas. E falando así un pouco, era en plan de, va, está Ryan Babel, está Montari, está Diakité. Que bueno, Montari xa sabedes, era bueno, non lo conoce. Pero é que agora fomos facendo do século XXI, temporada por temporada, sen contar os anos de Champions, porque os anos de Champions, por moito que foran fichaxes en plan de, buah, eran fichaxes De Champions. entraban dentro do lógico. A verdade é que vamos ir, porque aquí fomos indo joder, fomos Comezamos. Vamos a... é un 11, vamos ir desde a portería a esquerda a dereita, vale? Lógicamente, non é que sean malos, é en plan, que fai este tipo aquí? Que fixo? O sea, non somente o... Que carallo? É como o cabalo, do balcón, que mucho gostei. É que máis dun vai ser graciosísimo entrar a dicir, bueno, tal. Sí. Vale. Empezamos pola portería, o gardameta, os gardametas. Empezamos polo suplente e titular despois. Mira, o último, aquí é das poucas posicións no que temos 3. O primeiro de todos, Pantilimon. Sí. Pantilimon Fantalimón pos amigos. Pantilimon chegou nun ano no que tivemos a Cobal, tivemos a Titon, tivemos a Rubén Martínez, a Francis Uzojo. El era o como quinto. non, un infiltrado do Sunderland. Manda Chegou carallo. aquí. Un tipo de 2 metros cunha cara moi alargada que chamábamos Fantalimón. Un tipo que cando comezaba a estirarse para chegar unha bola, Non. a bola entraba na portería e el caía ao día seguinte. Sí, é como cando o eclipse vai cerrando, se non vai chegar. Bueno, Pantilimon como terceiro porteiro, hai con algúns que imos ir rápido. Sí. Non queremos nin pararnos en canto xogou nin demais. No. Xa o recordo que xa ve para vos e o trauma personal. Somente vou dicir que veu despois de pasar polo Nottingham Forest, Sunderland e Manchester City. É que era o cuarto porteiro do City, que estaba aquel tipo de 40 anos, recordas? Sí. Ese tipo era un vividor. Segundo, é raro porque é raro e aparte guapísimo, Elton Leite. Un pavo que fichamos, creo, solamente por Feiraco. Un pavo que chegou a Coruña sen que ninguén soubese nada. Temporada do 24-25, por certo, imos dicir as temporadas nas que fichou. Viña de Brasil, viña da Serie A. No, viña do Godsepe turco. Do Godsepe turco, é verdade, do Godsepe turco. Viña de Turquía. E o Depor anuncia poñendo volve o Leite por Feiraco. E cun guiño que enamorou a máis de media Coruña. Vamos, o sea, guapo como el sol. O tipo rendiu caralludo dun xeito fabuloso. E aparte era ver un tipo 2 metros, rosa chicles tirándole el solo no campo. E con gorra. Esa parada do Racing de Ferrol o primeiro día que dixemos todos, ai, porteiro. Tal me gusta dese home. E aquí ven o ganador, Dios, da portería, o porteiro titularísimo, un tipo que volviu por Navidad, chegou por Navidad.
Vítor quería 5 fichajes e dixo Tino, no, toma este pavo, veña, que encontré por aí tirado. Stipe Pleticosa, carismático, 40 anos, barbudo, 2 partidos, Atlético de Bilbao e Real Madrid. Saliu Mantedo de Riazor. Por qué? Por que non? Veña. 0 victorias. Normal. 6 goles en contra. Un vestuario que era unha bomba máis grande que algunhas que vin por aquí. Aí foi Pleticosa. Marchou como volviu. Alegre. Mellor resume de todo. Viu aquí, retirouse. Temporada, a todo isto, temporada 15-2016. 2015-2016, fichou en inverno cando o equipo estaba como un tiro. Recordemos que en inverno estábamos sextos. 21 de diciembre estábamos quinto, non me acordo. Que foi sacar de XT a temporada a portada de Europa para xogar contra Español e a partir de aí para baixo. Vale. Na portería tiñamos 3. Sí. No lateral esquerdo Temos un. Que poden ser 2. Que chegaron os 2 o mesmo ano. Suplente. Rindaroi. Sí. Era feo, Rindaroi. Era feo. Debe de ser o único noruego feo da existencia terrestre. Este era o Busero ou ese era Desmarets? No, ese era Desmarets. Que a Joder. Desmarets tamén podemos... O sea, íamolo nombrar, pero Desmarets, comparado co que hai, Desmarets é... No, é normaliño. En plan de... Blah, simplemente Vaya- historia vaya- random. vaya Él era historia random, Vaya fichaxes, pero que isto tal. Vale. Rindaroi era internacional. Sí, bueno, Recordemos. sí, tamén Francis. E aquí o punto máis importante de Rindaroi. Xogou 5 partidos e anotouse 2 goles en propia. Propiamente. Os 2 contra o Almería en 2 partidos distintos. Un en Liga e un en Copa. Nin quen lle dixeron que nos éramos de azul e blanco, era, seguramente pues era un poquinho daltónico. Era como Valenciaga, era daltónico. Que historia. E o titular é Claudio Morel, porque recordemos que ven a un Depor que está para descender, despois de Felipe Luís, era semifinalista dun mundial, o pavo, o sea, chegou con 34 anos. Temporada 2010-2011. Sí. E despois do mundial perdestes A Felipe Luís. a Felipe Luís e tra este ano Morel Claudio Morel. no último día de mercado. Sí, que era vos, era semi do mundial. Viña de Boca Juniors. E 34 ou 32 33 anos. anos. Creo que 32 cando e xogou en ficha. primeira e en segunda división. Ala. De feito, queda en segunda división. Porque non lle quedaba outra. Porque Pero, sí, tiña contrato, E non tiñamos renovou. Lateral esquerdo que era Claudio Morel e Ayoce. Sí. O sea, de Sí. contrastes va la vida. Bueno, lateral zurdo. Estes. Ahora vamos ao central zurdo, porque se queramos si ou no, no seu día fui raro por 2. Porque a falta dun fui por 2, que Marchena. Porque Marchena ven de ganar a Eurocopa e un mundial. E ven a un Depor despois de que marche Colot. Venga o Depor. Despois de que marche Coloto, despois de descender el co Villarreal, Sí, é verdad. e de repente foi no ano dos portugueses, chegan ele Camuñas. Sí. Que Camuñas non quería vir aquí, viu obligado, pobre, pero bueno, a vida hecho que Pero Marchena veu todo feliz e non veu solamente unha vez, é que viu o ano seguinte outra a vez falta dun dixo, va, veña, nun Porsche conducido por Alex Geijo, Sí. que se chega a fichar, tamén estaba Que neste de once. Geijo xa falaremos del. Que non toca hoxe. Pero chegou, e tal como chegou, marchou. Enseñoulle aí en súa como se xoga ao fútbol, non lle valeu pa moito, é verdad, pero bueno, foi raro, porque... E deixoulle o sitio a Lopo. Sí, E que... e lle quitou o sitio Lopo. E co de Marchena foi raro, tío. E non E entendi... deulle para marcar o gol do ascenso. Sí. E a chilena de Marchena. E a mar chilena. A mar chilena. Compañeiro de zaga Tipo... de Carlitos Marchena. Tipo que tiña un saque de banda increíble, non falaba ni gallego nin español e chegou nun pack. Chegou como os móviles. Modibo de Aquité. Que chegou con Sidney. Un tipo de Mali que xogou un partido de Copa contra o Málaga e contra o Real Madrid que nos meteron 8. E outro, non, xogou contra o Málaga na Copa e xogou contra o Madrid na casa, Sí. o día que palmamos 2-8, Que debutou ese que partido. non tivo culpa ningún. Que debutou ese chaval. partido, debutou E ese partido. volve no meter de repente titular Atlético no de Calderón, Madrid. no Calderón. No Calderón. ¡Ala! Eu imagino a Héctor Fernández, mo digo, casme mal. Vale, pero que che dé un pluco. Porque o tipo para mí tiña moitas capacidades, a mí me gustaba moito, era... O que Tipo, pasa que... tipo que eu coñecía precisamente Porque do xogou Sunderland. E tamén, 3 anos. tamén pode que xogaron Na Lazio. no Derbico. Na Oi, Lazio. no Lazio, de verdad. Na Lazio. Que no FIFA tiña 75 de media, Que era Dios. Era Dios. Era Dios. Dios. Aquí de banda que flipas, era fortachón, que pasa que non falaba unha pipa de español. E chegou o último día de mercado Que traen o último día de mercado. e debuta contra o Madrid, lle meten 8. Claro. Matástelo. Ala foi. E mira, cobraba, o mellor cobraba tamén moito, había que facerse dun e dixeron, mira, Cindy xa está
xa está na Bueno, mula. que City está, o sea, O o City, City. sabes, Sinei xa estaba na City, ven Sí, amestrado Sidney e xa cedido estaba- polo Benfica. A ver, entón, básicamente fui. A ver, quen ten un reservado en Amura? Sidney, pois veña, de fora. Hala. Que che pongan a decir. e completamos a zaga. Co lateral Co dereito. lateral dereito, Porque anda que ahora este. Bueno, aínda que Más agora na- este no seu día dixemos, porque máis, a presentación foi de mira que ven con Lucas, cunha foto. no Teresa Herrera. Do Teresa Herrera. Ximo Navarro. En segunda, Temporada E que 2023-2024, fichou Lucas. despois de fichar a Mikel Valenciaga, que xa, Sí, para, que xa era en Valenciaga plan de vale. Ximo chegou de repente e en plan Lucas, traigo un colega, como que unha pachanga, falta un, pera que chamo un colega, chamo a Ximo. Non xogou nada hasta xaneiro, porque me acordo que estábamos en descenso. Bueno, xogara, pero no, lesionara. acordo, estábamos en descenso. Estaba lesionado o pavo. E fixéramos tier list de xogadores. E moitos puxemos en plan, non sei quen é este pavo. Era Ximo. En plan, me acordo que dixen, este non sei quen é. Non xogou nada. Non xogara nada hasta xaneiro. Porque lesionarase, xogar as primeiras 3 ou 4 Sí, xornadas, unha cousa así, joderase. Jodeuse. E de repente foi en plan de, hostia, Ximo. Que nos é a maldición lateral dereito, Temos un boísimo lesiones, ala vamos. Vítor García, Ximo Navarro, No seu día Manuel Manuel Pablo. Pablo. Esperemos que agora non sexa... Trilli no seu día tamén. Que non sexa Altimira agora. Ximo Navarro. Ximo Navarro. Medio centros. Esta doncha ti, Javier, porque é túa. Este home Guapo, alto, eu zurda- poría aquí a foto que temos cando veu co Castellón. Sí, zurda de ouro. Haris Medunjanin. Bosnio, xa con isto xa é Bosnia e Herzegovino. Pero é que ainda por riba mundialista. Ex do Valladolid, 1,92 m, repeinado. Mais, e digo máis, eu vin como socio No- xa que nos marcou. como nos marca en Riazor O Valladolid. 1-0-2 no minuto 89 Toca, na temporada 2008-2009 se non me trabuco. Haris Medunjanin sempre foi a debilidade miña. De repente, verán do 2014, remata o Mundial E dixo, de Brasil. Que Haris barbaridade. Medunjanin ficha polo Depor. E que tiñamos un medio centro, Haris, César e Vilk. Bueno, e logo chega E despois Borges. E logo chegou Borges. E vamos a... Pola dereita. Pola dereita no medio, o vamos home a- que non sabía quen era Juan No, Carlos espera, antes o Valerón. suplente. No. Vale, o home que chegou porque era colega de Clarence Seedorf, que lle gustaba moito treinar pola tarde, e que a xente se preguntaba que fai aquí, eu creo que... tamén. Eu creo que o resto vello dixo, fai nos falta medio centro, fichamos a Seedorf. E chegou con e dixo, no, que yo entreno. E dixo, hostia, pues ahora jodestes, me. Bueno, pasa, veña, pues fichamos a Montari. E aí chegou Montari. Montari que chega o primeiro día na roda de prensa. Montari que xogou contra o Depor en Champions. Póñenlle o 21. Non chegou a xogar a Champions contra o Depor. No. Ah, menos mal. Póñenlle o 21. El Dinlle. É o Valerón. número de Valerón. Non sei quen é. No dixo, non conozco a Valerón, era bueno. El sí, non ti, hijo de puta, que era máis malo que Dios. Dios, que has comido ese pavo, tío. Enda por cima con cara de pirolao. E perdón polas palabras, pero esa temporada, entre eso, que chega o gicho, o pavo este, non fai nada. E máis, de cron dele, que se rompa a rodilla, non sei. O de Crondelli chega como fichaxe estelar. Pum. Ala vai. E ao ano siguiente expulsan contra o Córdoba. No, contra o Albacete. Contra o Albacete. Na primeira xornada, chamándolo que lle No, dio dixo fulano. o árbitro, caga e vete, veña, chao, hala. Vale, aquí rompemos o punto que tiñamos que poñer esta. Jonás Gutiérrez. E que diredes aquí, e por que poñedes de medio centro? Xogaba de medio E centro. hai un overbook no medio da punta que parece a P9 un día laboral, o sea... Jonás é raro porque o tipo guai, pero cheja aí... Mira, estivemos fartos de mandar a xente. Cheja de que o botaran como un can Escoítame, Newcastle, estábamos fartos de mandar a xente pa Newcastle. E E dixemos, dixemos, é momento de traer a la gente. A Hai quen que- traemos? A Jonás a Gutiérrez, Gutiérrez, en claro. setembro. Se outros xemos no mercado Había que libre. traer a Remy Cadela. Ou a puto John Shelby. Dios, que Newcastle é. Jonás Gutiérrez que eu puiden ver a única asistencia que fixo en Corría- directo no Ciudad de Valencia contra o Levante, A verdade partido que- que empatamos 1-1. Era porteiro do Levante ese día Rubén Martínez. Cory Stanker. E xogaba Camarasa no Levante. Cómodos. E Rubén García. E Rubén García. Era o Levante dos vellos aínda. Porque Sí, o Levante antes era o Levante. Ballesteros, O Levante Juanfran. hasta fai uns David anos Navarro. era Era un cemiterio de elefantes. Sí, o sea, Juanfran
O Levante daquelas dicía: eu non quero que latexen, eu quero que deixen de latexar. O Levante dixo, cantos anos tes? Na, 30, estás moi novo. Estás moi novo, Creo que o Milan dixo, vamos a fichar como Levante. Así están. O dito, Jonás Gutiérrez, unha temporada, por dicir algo, porque... A ver, que esa temporada foi media temporada, viu de suplente, viu tal, non estaba para moitos trotes literalmente. Fixo de mentor de Fede Cartavia. Entrenaba en Riazor, o tipo pasaba ben na pequena Copacabana. E realmente que ese ano fichaje, realmente que a ver, tamén Canis fixo unha moi boa media temporada hasta que non llegou para máis. Sí. Vaya derbi de Canis, madre mía. Ese día foi o día que dixemos todos: por este non pagamos nada. O chamábamos Camuñas hasta ese día. Sí, dicíamos, era un novo Camuñas. Novo Camuñas. Vale, vamos a ir a media punta porque a media punta... A media punta aquí colocade a xente como pues, aí na punta do Nos vamos a carallo. pillarnos así. Mira, Extremo esquerdo. A un tipo que vivía a vida. Un tipo que dixo al Ventosa: pero como va a venir si eu con este juego en el FIFA? E lle dixo o dos labios, como era? Barral no, o outro. Vidal, no, Barral. Sí, Barral. Dixo, así. Sí, que mataron a Joselu. Mataron a Joselu, que matou de Víctor García. E aparece nas nosas Ryan Babel, mítico do Liverpool, un pavo que era boísimo, un pavo que diz que faz aquí, un pavo que viu 2 meses porque dixo non me pagado suficiente como para os meus vicios. Viu ata decembro, porque era en plan, a ver se se pode recuperar, o dicía él, a ver se me pode recuperar. Que anda sigo esperando certo tweet que dixía que renovaba, pero ao final non renovaba. E de repente chegan non sei cantas ofertas e o fulano foi en plan de, é que me ofrecen isto no Besiktas. Non, que llega un pastón. Pois nada. Un pastón. Ryan Babel, ao que aquí certo periodista que traballaba con Pepe Domingo Castaño chamou no paquidermo, e o paquidermo aos 5 minutos decidiu reventar o pau dereito de Maratón Inferior contra o Sporting de Gijón e meter tremendo zurriagazo desde 30 metros. Ainda estando fora de forma o derbi embalaído, é o mellor que mete uns pases. Sí. O día que debuta xa foi en plan de... O Depor, cando tuvo de media punta Babel, Cholac e Carles Gil, que non ganamos do Bernabéu porque non quixeron os plenos poderes do Bernabéu, pero pasamos de esa media punta a en xaneiro a ter a Marlos Olallón. No, Marlos xa estaba. No, pero ter que xogar. Sí, Marlos Olallón e Cholac. Vamos, mi madriña. Churei, É o suplente, un grande, un tipo... En realidade vou facer un cambio, porque este home non merece ser suplente deste tío. Porque se ten que ser suplente, que sexa suplente de outro sitio. Aquí hai que falar, o estamos poñendo nesta banda porque nos sai da punta do carallo. En realidade xoga pola dereita. Dun pavo que se buscades en YouTube un vídeo de Cesta Norzán de 2008, está aí, como un verdadeiro bowler. Dite, por favor, o seu nombre, que para min quedame grande. Christian Wilhelmsson. Un tipo que chegou en xaneiro, o Depor estaba para descender. O Depor estaba foi o ano previo ser eu socio. O Depor na puta merda. Nivel gañamos ao Levante na penúltima xornada da primeira volta, 1-0, e facendo todos os cálculos en plan de, bueno, despois de gañar este partido temos que facer 30 puntos para salvarnos. 30 puntos. Basicamente, o descenso de fai 7 anos... Bueno, 30 non, era 20 algo, eran 20 algo. O de fai 7 anos, con Fernando Vázquez, o mismo. Pero chegou Wilhelmsson... E a defensa de 5 con Pablo Amo. E de repente o Depor dixo: como? E hai que dicir unha cousa. Volvera tamén Juan Carlos Valerón da lesión. Xuntouse que volveu Juan Carlos Valerón da lesión, Wilhelmsson, veu Willy, que eu recordo o Depor Xetafe, no que debuta, xoga 15 minutos, mima, e que ademais recordo velo porque daquelas ainda me sentaba con meu pai, o momento no que ese tipo xogou 5 bolas, viña donantes, despois de estar cedido no Bolton, o Bolton non o quixo, e foi en plan de, este tío que hace aquí? É que é un tipo que... Nivel... Quería que está no Depor 2 anos antes. As 2 semanas desa, o tipo contra o Sevilla. Non sei se fora as 2... No, minto. A semana seguinte dese Depor Xetafe,
O Depor xoga contra o Español na casa. E Williamson é a primeira titularidade. O Depor gaña 2-0 con goles de Colochini e la fita. A exhibición gráfica de Williamson a partir dese día en adiante é a maior queimada do mundo. Pero contra o Sevilla marca un penalti. Wilkinson é un tipo que tienes que estar paralelo porque ti ves un gol e 2 asistencias. Pero tienes que estar para velo. Mira, é que son Tiñes 15 que estar partidos, aí. son 15 partidos, 1100 minutos. Willy Ese tipo está toda a temporada que vamos e por off topic, recordemos que os nosos pais, os nosos primos maiores e demais todos flipando porque a muller de Williamson. O sea, de repente apareceu na Coruña unha supermodelo mundial que viña de compras ao Corte Inglés. Eu recordo ese momento. É o Dolce Vita. Eu recordo ese momento de dicir rompeu o Matrix. Sí. Rompeu o Matrix. Porque era máis quero de porque xa comezaba a xente estaba xa asumindo de non vamos ver nunca a Champions, acabouse a época dos xogadores vos. E pasamos de estar pelexando polo descenso a entrar na Intertoto e Que esa é gañala. unha época moi deprimente. Porque o choque mental. Primeiro ano de Lotina, que ademais a xente estaba buah, Lotina, xa faremos vídeos sobre Lotina, ollo, cuidado. Ollo, cuidado. É xusto, Bueno, dixemos que nos íbamos a parar. E de repente Hai que seguir. Willy. Seguimos. Media punta. Media punta, Un tipo que chegou de repente. Un tipo que fichamos en vez de Carlos Vicente. Mi mãe. Que por iso aquí estamos dicindo vos que no tema do porteiro empezamos de abaixo para arriba. Aquí que non da igual. Aquí vamos por aquí trauma. como Aquí que vamos irades vos. por trauma. É como que irades vos. Viña vir Carlos Vicente e nos elegimos por él. A verdade é que toca dos collóns, Ibai Gómez, que o chamaban Jordo, non estaba Jordo, tiña bo pase, pero o tipo non daba para máis. Marchou Borja, Somente imos dicir unha cousa. chegou Óscar Cano. Que día embalaídos contra o Celta B, que o tipo, ao 30 ou 40% da súa capacidade decidiu decirlle a Villares: mete a ti que me dan a risa. Sí, sí. E agora, adestrador do Zaragoza. Sí, que chegou Cano e dixo, a verdade que non me dá. Bueno, tamén dixo, tuvo a decencia De retirarse. de dicir, mira, non me dá para máis, non van a estafarvos, así que aí nada que reprocharlle. Intentámoslo e saliu mal. A putada que era Carlos Vicente. Que esta hora non vir, vengan, cago un dios. E bueno, é o suplente de Ibai. Bueno, o suplente, en realidade é o titular, pero... Gael Cacutá. Dúas faltas ao Sevilla e dixo, bueno, No, unha. Dúas. Que? No. 2 goles ao Sevilla. Sí, pero non dúas faltas. Ah, bueno, 2 goles ao Sevilla. Digocho porque estaba... Es que, Estaba aí. sabes o que é a casualidade que este 11 a metade Estaba, sí. ten cousas comigo polo medio. Por Ese que? día, eu estaba no Sánchez Pizjuán. A día de hoxe, o mellor estadio no que estive a nivel visitante, non soamente polo carisma que ten escoitar o himno a capela do centenario do Sevilla, iso é unha cousa. Dilo, Javier, dilo. Iso é unha cousa. Pero é que ese día, cando de repente, nunha de segunda volta, na que dábamos puta pena. Nos puñemos 2, Pero puta pena, non. 2-1. O sea, é 1-0. Sí. De Gael Cacutá, remontanos os e poñense 2-1 e de repente Gael Marcamos. Cacutá di: Ei, como estos hijos de puta me trataron tan bien, voulle marcar un gol de falta. sí. Que vai quedar para a putísima Ao posteridade. final acabamos 4-2. A todo isto eu dicindo na grada: cuidado, que marcan. Que dices? Claro, que Cacutá dio por en papel. Viu no seu sitio. Sí, sí. A todo isto, as 2 semanas o Depor xoga contra o Madrid, Pepe Mel quita no descanso, teñen unha bronca que flipas no vestiario, Gael Cacutá abandona o estadio e non volve xogar nunca máis e acaba xogando esos últimos partidos o Lyon. O Lyon a mí non me desagradaba. Pero tío, que resbalón en Gijón. Que resbalón. Tamén resbalou Steven Gerrard. De hecho, que hai? Sí, a peor que foi esa comparación de o Lyon Steven Gerrard. Bueno, imos a banda dereita. Aquí puxemos o que acaba de chegar, Sí. a Aubameyang. Don Pierre-Emerick Mira, Aubameyang. isto imos facer rápido porque ainda estamos procesando que Pierre-Emerick Aubameyang Que está aí rapidísimo. con máis de 300 goles na súa carreira este aquí. Porque recordemos que antes era extremo dereito. Antes de que marchou Lewandowski do Dortmund, É que hai que e o pasaron a recordar, delantero. hai que recordar que este tipo Era suplente de Vasikowski. xogaba con Marco Reus, xogaba con Mario Götze
Götze no, xa estaba no Xa, Bayern. xa estaba no Bayern cando fichou... Perderon a final de Champions e marchou Götze para o Bayern. O sea, por un ano, non? E ao ano seguinte marchou Lewandowski ao Bayern, ficharon a Aubameyang, e o delantero era o italiano Immobile. No, era Adrián Ramos, E Immobile. que xogou no Granada. Immobile. Immobile e a extremo dereito era Aubameyang suplente de Blasikowski. E acaba aquí. Media punta era Kagawa e Marco Reus pola esquerda. E tamén o Grosskreutz, que xogaba en todos lados. O fútbol. O fútbol. O fútbol. E Aubameyang, de repente puxeron no delantero, porque Immobile foi para... No, Immobile non funcionou e largaron, non? E largaron, non? Porque non funcionara. E mandaron de Immobile voltea. Foi por Sevilla. Aí non funcionou. E na Bundesliga marcou como 30 goles, No, Foi en Italia. foi en Italia. Foi en Italia. Foi en Italia porque foi a Lazio. Ah. En a Lazio se volveu a explotar. E a Aubameyang o puxeron de delantero e con Royce eran bestis. Royce, se queres vir ao Depor, podes vir. Que guapo eres. Suplente de Aubameyang pola dereita. El viajero. Claudio Bobí. Claudio Bobby. O home que puido poñer nunha final de UEFA ao Celta, Pero decidiu ser boa persona e non o fixo. decidiu darlle a Guidetti e Guidetti decidiu facer a maior mangada da súa vida. Bobby que colleu, non estaba xogando co Celta e de repente, Fui dos poucos, fui o único... nunha quentada histórica di al Depor. É que foi o único que fixo o traspaso directo. No, Neste hai siglo. máis. Neste siglo, digo. Hai máis. Estaba tamén, joder, Jorovic. Cando foi o tema da Liga. Foi a traición Jabo Irureta a Jorovic. Este siglo, digo. Claro, neste siglo... Creo que no, creo que é o único. Porque está Crondelli, que pasa polo medio. Sí. Está Núñez, que pasa polo medio. E creo que hai algo máis. Tamén estaba... Joselu pasou polas Joselu, que tamén, inferiores. que despois da entrevista que deu fai un tempo, que Que eu sei o que pasou de verdade. Seguimos co vídeo. como nos gusta cando soltamos píldoras. Estos sabemos o que pasou aí. Que eu sei de primeira man. Vamos, que non vai a hora de digno. Seguimos co vídeo. Vamos ca delantera. Porque na delantera temos o triunvirato da xente rara. Que non sei que fai na laboral. Sí. Lucas Pérez En primeira ref. está aquí posto porque o de que baixara a primeira RFF Desde primeira división. marcando máis de 5 goles en primeira co Cádiz e dando non sei cantas asistencias, non tivo sentido E ningún. perdonando pasta. Bueno, pagando él, bueno, un Cristo. Lucas Pérez aquí tiña que estar. Ten que estar. Dios, Deus. no, aquí é en plan de o Dios do fútbol, no seu sano juicio, decidiu que Lucas tiña que volver, despois de ser un apestado por parte da grada, Redimirse. redimirse, e non somente iso, o tipo chegar e marcar o gol do ascenso a segunda división. Un dos golazos, E despois marchar mal de volta. por culpa... Por culpa de De outras cousas que cousas. non vamos a falar agora. Vale, e aquí entra os suplentes de Lucas porque chegaron os dous Con ademais. este bon eu, vale. Espera, pero os dous chegaron no mesmo ano. Sí. No mesmo. Porque a falta dun... A falta dun Toma dun. dianteiro carismático, No, vamos Lendoiro antes con este, que este é máis gracioso. Sí. Aparte de dicir, joder, bello desexo, porque era bello desexo de Lendoiro dixo, los dos. Sí. Pome dous. Omar Bravo. Porque a falta de Taborda é dun pufo. A falta de traer a Andrés Guardado, dixo Traemos un coleguita. Dixo Lendoiro, no. Aquí traemos o dianteiro Que Omar titular Omar da Bravo. selección mexicana, dianteiro histórico de Chivas de Guadalajara. Sí. Omar Bravo está po Depor nese podio de os Loco Abreus, os Manteca e demás. Pepe Sanz. Os Os dianteiros de Tiña Lendoiro. Latinoamérica que de repente a Lendoiro mexicano, dicía, sobre todo. Tiña algo co calija mexicana. Lendoiro tiña un problema. cunha liga, porque sempre lle daba por unha. Sí. Cando foi O sea, Brasil, foi Brasil. Lendoiro, Logo foi Bandiani de Beto non se van repetir. Logo foi Argentina, logo foi Uruguai e logo foi Tiña México. o Inri con sacar a unha promesa dali porque non lle foi ningún. Bueno, o Omar Bravo non era promesa xa, Dijo, pero traer a alguén que rompa, ningún. Romper máis ilusión. Bueno, sí, Guardado sí que rompera. Vale, pero dijo delantero, non? Ah, no, sí, no. No, nos dianteiros o Depor ten unha lista de errores. Non foron baratos, Non. Bueno, volvemos a sempre, Omar Bravo ver
viu libre. Outra cousa é canto se lle pagou de prima de contrato. Libre del. Saiu fatal, O pobre, 3 goles, un en Liga, 2 en Copa. Cedido por ali, cedido por alá. Tivo que acabar. Acaba contrato. Non, acabamos Vendímolo. acabamos vendendo ou cortándolle o contrato de xeito amistoso perdando el cartos, unha cousa así. Vamos agora cun que viña ben, pero tiña o pubis. Un e o último de aquí. Sí. O sea, con isto pechamos. Sí, tiña o pubis fodido, que é Mista. Mista, aparte de ser un personaje dos yoyos, a ver, o tipo non era mal, era bo, pero chegou con a pobalxa que non podía con ela. Hai que paralo todo tamén, hai que dicir, estamos falando dun fulano Ajá. que gañou a UEFA co Valencia, Co Valencia. e a Liga E aquí lle marcou o Madrid. na primeira jornada, e todos en plan de Realmente o highlight, a parte do gol do Madrid, é, non sei se recordaban aquí os máis novos, os máis xóvenes, de que era moi habitual na era pre-internet de redes sociales facer un preguntas e respuestas en plan en foros de marca. Era o tipo respondendo as preguntas personalmente sin filtros. E vai un tipo, sabe que Dios está, e lle puxo a Mista nunha pregunta: "Oye, Mista, que tal? Que tal esas vacaciones por Coruña?" E vai Mista, nin corto nin perezoso, dixo: "Bah", e lle respondiu: "Muy bien, pasando los días con tu madre." E aí queda o highlight, o gol ao Madrid máis o gol a Paco. E, escoita, o gol ao Madrid é na seguinte temporada un gol e asistencia contra o Xetafe, Sí. para gañar 2-0. Sí, ya está. Ya está. E marchou. Porque a verdade é que esa época do Depor, joder. É como que o fútbol aí foi un soño febril. Que pasou? Non sei que pasou. Tudo mal. Bueno, deixámonos aí en pantalla o que Sí. sería este 11 de grandilocuencia. Banquillo, E deixámosvos a vos que digades ou cal foi para vos ou a vivencia que tivechedes vos con calquera destas fichaxes, Ou con algunhas que deixáramos fora. ou porque non incluso queríamos. se queredes mencionar, eu que sei, a Nelson Oliveira de Sí. turno Ou a Pizzi. ou a Pizzi. Ou a Deixa- incluso Silvio. Deixade en comentarios con educación e respeto educación. por estas persoas que ao final son persoas antes de todo. Sí. E futbolistas a veces. O sea, non todos, pero... pero que acabamos cos peores, E non dicimos nada máis. Decide vos o que queirades. Se alguén vos parece que tiña que estar ou é máis raro, é Ou, porque... ou alguén que quitaríades e poríades a outro. Sí, porque ao final deixamos a Sunsao, de Guzmán... Deixamos a Estopira fora. A ver, por xente... Cando trouxemos a Songo de volta... Tamén. 43, vente, Vente, hombre. que marchou Nuno. Ven que... Por un momento de cariño non pasa nada. Barragán do Liverpool tamén foi raro, pero... Sí, pero bueno. Pero eso, hasta aquí o vídeo, a verdad. Nada máis, e vémonos en futuras datas aquí, en A Vida Branquezul. Boa Chao. tarde. Chao.